Que vida! Eu son María Josefa Mariño Puertas, teño 54 anos, son de aquí de Oia, vivo aquí e dedícome á Casa do Turismo Rural. Pois é moi importante. Para min é moi importante e creo que para todo o mundo, porque dá vida. De todos os sitios, pero a maioría todos son estranxeiros, de todos os sitios, de todas as partes do mundo. Hasta da India viñeron. Sí, non se me ocorre moito. A veces hai un pouco de problema porque coincide que están os restaurantes todos cerrados no mesmo día e non teñen onde comer, non teñen onde cenar. O problema así, máis así. Pero, home, cousas faltan, pero de momento, pois, todo se vai facendo. O problema máis ese é así, que cando coincide que cerran todos os restaurantes, coinciden xuntos, e non hai moito aquí para onde ir a comer e a cenar e así. Pero fixen o portugués para arriba. Home, este é máis bonito. Polo que eu conozo, pareceume ben, pero este é máis bonito. Non sei, moita tranquilidade e non sei. Ben, gustoume, iba a gusto, iba con as miñas compañeras e íbamos en plan tranquilo e pasándoio ben.